Benvidos e benvidas ao gran Festival de Nadal sen fronteiras do Vicente Risco. Hoxe viaxaremos polo mundo sen goberno do colegio, porque o noso cole xa é como unha ONU en miniatura. Exacto. Temos tantas nacionalidades que o día de pasar lista tarda máis que as vacacións. Comencemos a viaxe. Esperen, non comecedes en min. Estou a investigar as tradicións do Nadal do mundo e as mellores actuacións do Risco, pero creo que me perdín no barrio de Teis. Non se preocupe, hoxe aprenderemos e disfrutaremos xuntos. Preparado? Preparada, trouxe o GPS, lupa e unha lista de actuacións espectaculares. Comezamos a explicación das tradicións navideñas dicindo que en moitos países hispanohablantes celebramos con paxoliñas, pesebres e moita comida, moita demasiada. Na miña casa, se non comes 3 veces máis, a miña avoa perségueche co táper. Pois tras esta enxenta de comida, imos comenzar a quemar as calorías do noso festival de hoxe, comenzando polo alumnado de infantil. Están dispostos a darlo todo coas súas zambombas e os seus tambores. Aquí están xa preparados para recordar, como dio o título da súa canción, Es Navidad. Forte aplauso para eles. Que gran maneira de comenzar o festival. Nesta celebración de viaxes e actuación, lévanos agora ata África. Nalgúns países de África celebramos o Nadal con reunións familiares, música, tambores e roupa moi colorida. Eu tentei facer un tambor caseiro e a miña nai aínda está a buscar onde escondín a tapa da pota. Ai, que bonitas son as tradicións familiares e musicais. Pero deixamos África para volver a Galicia e coñecer a unha figura tradicional do noso Nadal. Aquel, estou intrigadísima. Pois ao apalpador. O apalpador? Pero quen é ese señor? O apalpador é un señor barbudo maior e apacible que vive na Serra do Courel e ten o costume de visitar aos nenos en Nadal e deixarle de agasallo unhas castañiñas e se queres saber máis, escoita con atención aos nenos e nenas de primeiro que te van a contar e cantar que é o apalpador. Forte aplauso para eles.
Apalpador e agora imos viaxar hasta os países máis fríos de Europa. En moitos países do norte o Nadal celébrase con luces que iluminan a escuridade do inverno. Ás veces fai tanto frío que decoramos a árbore e conxélase a estrela, e logo non a podes quitar ata o marzo. Pois falando de estrelas, chegan os nenos e nenas de segundo a quitarte o frío coa súa actuación. Por certo, eles tamén están de viaxe. De viaxe polo norte de Europa? Non, máis cerquiña. Atento coa súa actuación e verás que veñen de Teis. Un forte aplauso para eles. Estamos lendo Teis, lendo várias das flores. Cantamos para nós, para o resto dos coles. Somos segundo de primaria. Temos todo para nós, temos as partes. Compramos o pelo humano, pelo humano. Pero o mais importante para nós é a primeira. Maravillosa esta actuación sobre o noso barrio de Teis. Pero a cabeza non para, e coa nosa imaginación e a nosa capacidade para viaxar, imos agora ata Asia. Nalgúns países asiáticos o Nadal non é relixioso, pero sí unha festa de luces e amizade. Algunhas familias celebran o Nadal comendo fideos longos, para desexar unha vida longa. Entón, eu necesito 2 pratos, polo sí, polo non. Vou ir practicando idiomas para non quedar mal e unirme aos distintos tipos de celebracións, comenzando polos saúdos. Ni hao, namaste, konnichiwa. E falando de unión e de linguas, a nosa seguinte actuación é a proba perfecta diso. Os artistas de terceiro e cuarto de primaria prepararon algo increíble. Védelos vir? Hoxe non só temos nenos e nenas no escenario, senón un auténtico bosque máxico. Veñen caracterizados como árbores de Nadal, cada un co seu propio adorno na cabeza, porque na nosa escola celebramos a diversidade e a creatividade individual. Baixo esos árboles e eses enfeites agóchase unha pansoliña chea de ritmo, baseada nun clásico dos lendarios de Beatles. Esperamos que gocedes moito da súa actuación. Cando rematen, agardamos un forte aplauso para o noso bosque musical. Co voso permiso, música, mestres! Adiante ca nosa versión de Obladí, Obladá.
Forte aplauso para eles. Agora ímonos ata o Oriente Medio. Nalgúnos lugares celebramos o Nadal ou outras festas reuniéndonos con familia, con amigos e familia, compartindo doces e desexos de paz. A paz é o mellor agasallo e se ven con doces mellor aínda. Falando de paz, a paz perdeuse no bosque das sombras, a causa duns sucesos moi extraños. Menos mal que contactamos coa colaboración de dous intrépidos detectives dispostos a resolver todo a normalidade. Normalidade. Non contemos máis. Atendede a obra de teatro que imos presentar, titúlase Un Nadal monstruoso. Forte aplauso para nós, que é o noso turno. Benvidos a celebrar connosco este Nadal monstruoso. Unha obra de teatro presentada con moito arrimo polos alumnos de sexto. Esperemos que vos guste. Rogelia e Conrado son dos detectives privados do máis peculiar. Estamos en Nadal e coa crise non teñen moito traballo. Encántame Nadal, Conrado. Os polvoróns, a árbore, as panxoliñas. Os
Os agasallos, as luces, o nacemento, as zambombas, os turróns... Pois me parece a min que como sigamos así, poucos turóns imos comer ti e eu este ano. É verdade, fai máis dun mes que ninguén nos contrata. Dito esa crise, as lupas xa ten teas de araña. O último caso que resolvemos foi o de dona Anastasia, que perdera seu gato. Sí, e resulta que un mixo bruxía cunha gata persa. Co que nos gusta nos axudar a xente que nos necesita e levamos unha chea de días de brazos cruzados. Quen chamará? Ser un traballiño? Colleo ti, Conrado, que eu non me atrevo. Ai non, eu non, que me poño moi nervioso, trábaseme a lingua. Dígame, sí, o Bruxo Elisendo? Sí, claro, por suposto que quedamos disponibles. Bosque de as Sombras, Roble 16. Sí, esta tarde a 7, ali estaremos. Adeus, adeus. Oe, será unha broma, non? Broma, en absoluto. E iso que escoitei de Bruxo non sei que, bosque de non sei cantos? Pois que imos ir ao Bosque das Sombras a pescudar porque lle desapareceu os ingredientes para as pocións ao Bruxo Elisendo. Bruxo Elisendo? Pero ti perdiches a cabeza, nós nunca axudáramos a ningunha bruxa. Sí, nunca axudábamos, pero xa hora de empezar a facelo. E que a min as bruxas danme moito, pero que moito medo. Non sei por qué. A ver, alguna vez fíxote algo alguna bruxa? Non, a verdade é que non. Pois entón, gusteche ou non, imos aceptar este caso. Estamos en Nadal, e nesta época hai que axudar a quen o necesita. Nesta época e en todas, non? Tes razón, e agora colle a túa mochila detective e vamos. Collendo as súas lupas e as súas mochilas de detectives, diríxese sen tardanza cara ao Bosque das Sombras. As bruxas, mentres tanto, esperanlles no carballo de Sacé. Non entendo nada, Mariana, de verdade. Non sei que está a ocorrer neste bosque. É a primeira vez nos meus 452 anos de bruxerías que me ocorre algo así. A verdade é que é raro, moi raro, requete raro. Para que vai querer ninguén un puñado de lingas de sapo? Uns ollos de culebra ou un feixe de ervas da montaña? Como non sexa cousa da bruxa Casimira, que sempre quere ser a mellor do bosque. Non creo, a bruxa Casimira non soporta competencia, é verdade, pero é incapaz de malar a ninguén. Se seguimos así, non vas terminar nunca o traballo de fin de carreira. Mándache aquí para facelo e resulta de que non podo mostrarche como preparar ningunha súa poción, porque sempre faltame algún ingrediente. Non se preocupe por min, Bruxo Elisendo, só teño 144 anos. Son unha mociña, non tengo presa de acabar a carreira. Podo estar a seu lado todo o tempo do mundo. Bueno, entón, vamos ponernos a traballar. A ver se hoxe temos máis sorte. Botamos tea de araña peluda, baba de babosa, escamas de serpe de fento, follas de fento... Outra vez volveu a ocorrer, outra vez desapareceu un dos ingredientes. Así non hai maneira de ensiñarche a ser unha boa bruxa. Non pasa nada, Bruxo Elisendo, eu irei a buscar as follas de fento, volvo enseguida. Miúdo profesor ou feito. Leva a bruxa Mariana unha chea de lúas ao meu lado e aínda non pude ensiñarlle a preparar ningunha súa pócema. Ai, que desgraza máis grande! Pode ser? Pase, pase! Imos, Conrado, entra, non teñas medo. Que non, que xa te dixen que a min as bruxas non me gustan nada, pero que nada de nada. Pero non somos detectives moi profesionales e temos que cumprir con nosos clientes. Non insistas, Rogelia, porque non vou achegarme a ningunha bruxa. Pois precisamente, por aí fora, fai un momento, estaba a pasear a bruxa Casimira, que é bastante máis fea que eu.
Ai! Vaya, alegro que por fin decidiches. Parece que as razóns do Bruxo Elisendo son bastantes máis poderosas que as miñas. Mira ti que graciosilla é miña xefa. Bueno, non perdamos máis tempo. Xa lles expliquei por teléfono que aquí está a correr cosas moi raras. Desde que chegou como aprendiz a bruxa Mariana, non pude ensillarlle a pobre nin unha súa pócema. Vaya. Ai, este lugar non me gusta nada, pero que nada de nada. Bueno, se ten vostede lo que va a ser Bruxo Elisendo, pode ir tranquilo, que non estaremos aquí un bo intre investigando a escena do crime. Bueno, entonces vou aproveitar para axudar a bruxa Mariana a encontrar o trebo de 4 follas. Saca túa lupa, Conrado, e inspecciona con cuidado pola dereita. Eu fareino pola esquerda. Nada por aquí. Nada por aquí. Nada por alá. Mira, Conrado. Mira, Rogelia. Que, Conrado, atopaches algunha pista importante? Algún indicio que nos leve a topar ao autor de semexante fexoría? Non, que vai, o que atopei foi un euro, que sorte. E para iso entresteme? Anda, deixa xa de bobadas e segue investigando. Ai, queres quitarte de en medio, por favor? Pero si es ti, que che volves sen avisar. Ai, que outra vez, home? Cala, Rogelio, creo que alguén se chega. Si, socio, tes razón. Oemos residuos de pisadas polo bosque. Ai, miña nai, eu quero me ir a miña casa coa miña nai, co meu pai e co meu can. Non sexas cobardica, Conrado, que non é a primeira vez que nos enfrentamos con bribóns e malfeitores. Con bribóns e malfeitores non, é verdade. Pero con bruxas sí. E dixérache xa que a min as bruxas non me gustan nada, pero que nada de nada. Si, repetichemos como un acento 13 veces. E anda, deixas a de falar e imos escornernos, que as pisadas se coen cada vez máis preto. Pues bueno, voy a aproveitar agora que non está o Bruxo Elisendo para robarlle un dos seus ingredientes. Hoxe ia ensinarme a preparar un filtro de amor e necesitaba unha polilla de cilantro, un vaso de auga do lago collido en noite da lúa chea, unhas escamas de troita pratada e unha pluma de corvo negro. Levareime a auga da lagoa, así Elisendo non poderá preparar o filtro. Anda, así que esti que lle robas os ingredientes a Elisendo. Eu non. Ai, me pillaron. Vaya, Mariana, por fin atópache. Pero, que está a pasar aquí? Explicareille todo, Bruxo Elisendo. Eu foi a que lle estivo quitando os ingredientes das pociones. Ti? Sí, eu, e que me atopo tamén a seu lado que non quería que chegase a hora de separarnos. E cando terminase o traballo de fin de carreira, tería que marcharme, así que se me ocurrió este truco. Se faltaban ingredientes, non podería ensinarme as pociones. Así a aprendizaxe atrasaríase e eu estaría máis tempo aquí, con vostede. Así que ese era o motivo. Discúlpeme, Bruxo Elisendo, deixo en paz, non volverá a haber apuntado un meu gorro na vida. Que te me estás dicir? Onde vas ir ti? Estamos en Nadal e ademais xa teño máis de 500 anos e a memoria empeza a fallarme. Necesito alguén que me bote unha man. Decidí nomearche a miña axudante, se ti queres, claro. Que se quero, pero como non vou a querer? Pois claro que quero. Veña, déixese xa de abrazos e imos á festa de Nadal do Bosque Negro. Seguro que xa están ali as bruxas e os vampiros da comarca esperándonos. Señores detectives, moitas grazas. Nunca esqueceremos o que fixeron por nós. De nada, a mandar. Sí, o vampiro Vladimir? Sí, somos Rogelio e Conrado, detectives privados. Que seu fillo desapareceu, inmediatamente imos cara lá.
A chamada dos vampiros caído inusual. Aínda así, os nosos detectives favoritos, Rogelio e Conrado, van na súa axuda sen tardar. Ai, Eganimo, que preocupación máis grande. Onde se meteu o noso filliño? Non sei, querida, non sei. Levo toda a noite buscando, pero non atopei del ni a punta do cabelo. Miraste no soto, encántalle meterse aí a coidar dos morcegos. Ten tan bo corazón. Non, eu veño de ali e aí non están. Quizá estea a voar polos arredores. Desde que estreou a capa non deixa de dar piruetas no aire. Non, e veño a practicar o meu fote nocturno entre o caballo e podes asegurar que ali non está. Ai, onde estará o meu meniño? Que sería de él? Pode ser? A porta estaba aberta. Somos Rogelia e Conrado, detectives privados. Non penso axudar a uns vampiros. Pois claro que xiximos axudar. Ai, que alegría, axudarnos a buscar ao noso fillo. Sí, teñen unha foto do rapaz? Sí, aquí tedes, para comerle co seu carito dos seus cabelos tan blancos. Bueno, non se preocupen, encargaremos de atopalo e inspeccionamos de arriba abaixo o bosque negro. Mientras tanto, nos registraremos a casa e os refunchos. Non sexa que este escondido en algún recurso. Imos, familia. E nós imos ao bosque negro. Rogelio e Conrado van ao bosque negro, lanternas en man, disposos a topar ao vampiro Ramiro, o fillo perdido de Vampirio Vladimiro. Mentres toda a súa familia buscaba polo castelo e seus arredores. Non penso volver ao castelo. Non penso volver. A verdade, Conrado, é que non teño nin idea de como imos atopar ao vampiro. Pois eu sí, a min os vampiros cheiran a crisantemos. É un cheiro tan forte que case me marea. Só Pois- teño que seguilo e xa está. Pois imos, a que esperas? Olfatea! Aquí está, Rogelia. E agora, como cumprín a miña misión, vou á miña casiña. Ah non, ti non vais a ningún lado. Quen sodes vos? Somos Rogelia e Conrado, detectives privados. Vimos levarche a casa. A casa, nin falar. Non penso volver a casa. Vimos, toda tu familia está moi preocupada e ademais, é Nadal, é que non che dá pena? Está ben, volverei a pasar ao Nadal, pero volverei outra vez. Bueno, pero camiño cóstanos porque están enfadados. Nada que non, que este neno desapareceu da faz da terra. Non te desesperes, muller, seguiremos buscando. Sí, non pararemos ata atoparlle. Por Drácula, é un neno, non pode andar tan longe. Non fai falta que sigades buscando, xa o topamos. Pasa, Ramiro. Podémonos ir xa, Rogelia? Espera un pouco, Conrado. É que non te emociona en escena tan tenra? Por que che marchaches, pillo? Porque quero ter amigos, ir ao firme con meu pandilla e sair por aí como os demais. Pero é que ti non és como os demais, ti és diferente.
Sí, irmán, a boa ten razón. Xa sabes que os seres mortais non les gustan que non son. Non son como eles. Como que non? Conrado e eu somos mortais e aquí estamos, axudándovos. Se un mundo formado por xente diferente é moito máis divertido. A que sí, Conrado? O que ti digas, Rogelia. Ademais, xa estiven cos nenos de Pobo esta noite. Eles querenme así como son. Quedei mañá en montar en bici con eles. Podo ir, por favor? Pois claro que podes ir, Ramiro, non te preocupes, que entre Alina e eu me seremos os teus pais. No, verdade, Alina? Pois claro, aboa. Ala, pois todo solucionado. Gracias, que simpático señor. Por que non veñen á festa de Nadal do Bosque Negro? Estaremos encantados. Resoltos os casos misteriosos, todos xuntos celebran a festa de Nadal no bosque. Acuden a festas bruxas os detectives todos sen excepción, todos diferentes, todos unidos do bo Nadal. Que Nadal máis formoso este? Xa teño axudante e a familia de vampiros recuperou o seu filliño. E todo gracias a ese par de detectives, Rogelia e Conrado. Xa era hora de que alguén se decidise a axudar aos que somos diferentes. Sí, filla, sí, o que o digas. Sabes, Rogelia, aínda que pasase un pouco de medo, este é o Nadal máis fermoso da miña vida. Velo, Conrado, non hai nada mellor que botar unha manga que verdade necesita. E como despedida, os seres diferentes queren desexarles a todos un bo Nadal. ¡Bon Nadal! Con esta obra de teatro na que vimos cal debe ser a normalidade, volvemos ao Bosque das Sombras e seguimos celebrando o Nadal o noso cole. Como celebramos o noso cole? O Nadal celebrase con convivencia, xogos, idiomas menstruados e unha chea de risas. Imos a levar esta unión ao máximo coa actuación de Quinto, que nos van a cantar unha canción navideña feita para este festival, coa música da canción de Roberto Carlos. 1.000.000 de amigos. Gustaríanos que cantásemos todos xuntos para celebrar o valor da amizade nesta escola sin fronteiras. Un forte aplauso para eles. Eu quixera
Con esta canción tivemos ese gran exemplo de unión e amizade que é o noso centro. E así imos poñendo remate a nosa viaxe do día. Viaxei polo mundo sen despregar os pés do escenario. Descubrín que non importa o país onde nacimos. O Nadal une a xente. Da igual como celebremos. Da igual de onde veñamos. Se compartimos alegría, respeto e amizade, non hai máis fronteiras. 3. Somos un mundo, somos amigos, celebrando os unidos en fronteiras nin camiños. Hoxe as nas voces forman un coro especial, feliz e convivencia. Bo Nadal!